pequena conclusión que no Gran Vigo pois conviven moitos pequenos vigos, o dos barrios, o das asociacións, o das plataformas cidadás, o das persoas que se implican, que propoñen e que coidan da súa contorna para soñar unha cidade mellor. Entón, creemos que todos eses vigos merecen ser escoitados. Na categoría outro modelo de cidade, imos recoñecer o traballo de Beiramar da Xente, que é un conxunto de colectivos sociais e veciñais unidos pola defensa e preservación do patrimonio industrial da cidade, non? Tantas veces esquecido, esnaquizado ou reducido a un ofensivo fachadismo. Bueno, moitas gracias a toda a xente que organiza isto, porque creo que o recoñecemento máis bonito é o de todos os que estamos traballando para conseguir unha cidade mellor. Creo que non hai nada máis bonito que isto. Tamén creo que a día de hoxe podemos dicir que se te chaman a 20 viguese que estás no lado correcto da historia. Pero é que só hai unha pequena diferenza entre esta gala e a dos Goya, e é que nós non nos vamos a estender moito. Así que vamos co segundo premio, que é da categoría que chamamos Medio Ambiente. E a organización distinguida é, como non podía ser de outro xeito, Amigas das Árbores. Que dende 2024 pois veñen destacando polo seu compromiso na construción dunha cidade que quere ser unha referencia fronte á emerxencia climática. Moitísimas grazas, moi orgullosas de que nos consideredes antiviguesas e que seguiremos aí a traballar por ter máis árbores, unha cidade máis verde e máis habitable. E graciñas. E agora o terceiro e último, que a min polo menos faime especial ilusión porque creo que ainda non tiña o meu primeiro pelo na barba e esta xente xa estaba traballando aí coas persoas empobrecidas. Na categoría de xustiza social, salientando a súa incansable loita contra a pobreza e a exclusión social, facendo un impagable labor de visibilización das invisibles, de rexeitamento a súa estigmatización e poñendo sobre a mesa da cidade realidades tan incómodas como cotiás, sen renunciar ademais por iso á reivindicación da protesta como motor do avance social, o Foro Socioeducativo As Ninguéns. Bueno, moitas grazas, sobre todo, en primeiro lugar, a don Abel Ramón Caballero Álvarez. Sen él isto non sería posible. E bueno, grazas, en serio, aos organizadores do evento, grazas aos meus compañeiros do colectivo, grazas ás verdadeiras ninguéns, que son as persoas que están na estación de autobuses, nos albergues, nas rúas, nos caixeiros, en infravivendas, en chabolas. Moitísimas grazas. Pasando o bar das almas perdidas, os clientes, as travestis, as esquinas. A noite non é para os amantes da rúa Beiramar. Esperta, compañeira,